Pois imos comezar. Antes de máis, moitísimo obrigado a todas, a todos os que hoxe nos acompañades, obrigadísimo a Librería Cartabón por nos acoller neste acto. Eu, que aparezo aí coa categoría de prologuista, probablemente un pouco excesiva, vou tentar ser breve porque hoxe a quen queremos escoitar é a Francisco Rodríguez e, por tanto, pois, tentarei cederlle a él o máximo posible de tempo, non? Eu quero comezar por agradecer a confianza que puxo en min cando me propuxo escribir o prólogo, a pesar de non ser eu ningún experto en Rosalía. En todo caso, tentei facer un prólogo que entroncase un pouco coa idea que recolle este libro, porque sabedes que Francisco Rodríguez é hoxe, sin lugar a dúbidas, a persoa de referencia, o estudoso de referencia da obra rosaliana. Foi a súa tese publicada despois como libro Análise sociolóxica da obra de Rosalía de Castro, pioneira e a que marcou unha mudanza de rumbo na visión non só académica, sino tamén social de Rosalía. Despois a seguinte e magna obra Rosalía estranxeira na súa patria, que conseguiron que, mal que lles pesase, aquela visión deturpada de Rosalía tivese que ir mudando, non? Pero, como digo, este libro, sin deixar o rigor, ten máis un carácter divulgativo que tamén é necesario, porque Rosalía ten para nós e debe ter para o conxunto da sociedade unha dimensión que vai máis alá do estritamente académico, mesmo diría máis alá do estritamente literario. É xa, e debe ser cada vez con maior intensidade, un símbolo da nación, por todo o que representou, por todo o que representa a súa obra, non? E, por tanto, ese afán divulgativo debe estar sempre presente. O nacionalismo tivo claro desde hai moito tempo, sigue o tendo claro, por iso pois continúa facendo esforzos para divulgar a obra rosaliana, para referenciar Rosalía. Aí está, por exemplo, pois este Día de Rosalía que xa empeza a callar na sociedade, non? E por que é necesario isto? Pois por algo que o propio Francisco Rodríguez explica moi ben en algún dos seus artigos, non? E que eu tomei como leitmotiv para ese prólogo. Ignoramos moito sobre nós mesmos, non? Ignoramos moito sobre o pasado, sobre o noso pasado, sobre o que representaron figuras da nosa historia, da nosa literatura, e non é casualidade, non é que o sistema educativo funcione mal, é probablemente que o sistema educativo funciona moi ben para o obxectivo que ten marcado, que é evidentemente un obxectivo de desgalización e de españolización, por decirlo claramente, da sociedade, non? Ese obxectivo de nos integrar na cultura española, pero ademais sobre a base de borrar a propia, non? De borrar a nosa historia, de borrar a nosa literatura, de apagala da memoria e da referencia colectiva do pobo galego. E cando desde hai moitas décadas, porque digamos os axentes do poder español que na altura de Rosalía, como moi ben explica Paco, pois estaban conformando ese Estado español unitario, os axentes en Galiza desa misión tiñan claro o que representaba a obra de Rosalía, que non era só unha obra literaria, senón que partía dun proxecto cultural e político ben definido de defensa do país. E, por tanto, tamén desde o primeiro momento tiveron interese en deturpar esa figura de Rosalía. Sabedes esa imaxe que funcionou durante moitos anos, o propio franquismo. Outro día preguntaba nunha presentación en Santiago, alguén preguntaba por que o franquismo tivo interese en meter a figura de Rosalía nun billete de curso legal. Bueno, entre outras cousas, porque ella era funcional a esa visión de integración de Rosalía dentro da literatura, dentro da cultura española, pero non abandonaba con iso ánimo de borrar a literatura galega e o que Rosalía representou non só na literatura, senón tamén na sociedade e na política galega. Por tanto, esa función divulgadora que hoxe encontraré neste libro tamén é necesaria. É a segunda parte dese
dese laboro que Francisco Rodríguez dedicou tantos anos de análise rigurosa para ir desvendando Rosalía, para ir tirando todas esas imaxes, todas esas ideas elaboradas cunha función evidentemente moi consciente e moi definida, non? E para iso, neste libro, o que se fai é xuntar artigos que foron publicados nos últimos anos. Algúns deles, aqueles máis breves, publicados en nos diarios, seguramente os que ledes os lectores habituais de nos diario, pois xa puidaste ler ou todos, ou algúns deles, en todo caso aquí tedelos todos xuntos. Hai tamén outros que foron publicados pois en Terretempo, en Sermos, no semanario Sermos Galiza, e algúns que son máis longos, e probablemente bastante máis descoñecidos porque parten de revistas especializadas, non da revista Follas Novas que edita a casa de Rosalía, dunha publicación especializada do Consello da Cultura Galega, dunha publicación Ferrolá, unha que compara, creo que moi interesante, moi acertadamente, Rosalía de Castro con Concepción Arenal. Tamén hai algún outro que a compara con Pardo Bazán, que tamén non deixa de ter moito interese, non? De calquera maneira, eu creo que mesmo que sigades, como teño a certeza, pois o traballo de Francisco Rodríguez, pois que ides encontrar cuestións que vos, bueno, moitas que vos van soar e outras que seguramente ainda son novedosas, non? E especialmente, e con isto finalizo, esa idea que no fondo está tamén detrás do libro, de que hai unha dimensión de Rosalía que xa foi asumida, por lo menos por nacionalismo, por boa parte da sociedade galega, esa escritora pioneira na lingua galega, rebelde, insumisa, feminista, que hai outra parte da dimensión auténtica de Rosalía que lamentablemente ainda non está asumida, e é traballo noso e tamén deste libro facelo, e particularmente esa Rosalía conscientemente patriota, nacionalista, a Balalet, si se quere, pero indubidablemente nacionalista, non? Por lo tanto, se esta obra contribúe tamén a esa función, benvido sexa. Eu, en todo caso, recomendo vos que pois vos debrucedes sobre ela, porque con certeza que aínda hai moitas cousas que podemos aprender de Rosalía e de Francisco Rodríguez. Moitísimo obrigado. Bueno, moi boa tarde e grazas a todas as persoas que estades aquí pola vosa asistencia e, por suposto, o meu agradecimento a Néstor, que é o mellor prologuista, ou por lo menos un dos mellores prologuistas que podía ter, non? Primeiro porque profesionalmente a súa dedicación foi a docencia, e tamén porque non deixa de ser, polo menos para min, satisfactorio e moi de agradecer que quen representa unha ideoloxía política e unha alternativa que polo menos ten moitas concomitancias con o que Rosalía e a súa obra representan, pois seña quen tome a palabra, non? Digo isto porque creo que para unha persoa que leva moitos anos traballando efectivamente nesta cuestión, pois non deixa de ser en grande maneira gratificante que persoas de outro tipo de condición etaria e mesmo activas na súa actividade política hoxe, pois fagan o que Néstor fixo de poñer un prólogo a este libro, non? Efectivamente, o libro é un libro de divulgación, non? Pero non é unha divulgación morna ou, se vos queredes, infantil, non? É unha divulgación que parte do suposto de que Rosalía pois ten unha categoría dun escritor clásico e, como tal, hai que tratalo, non? E tamén desde o punto de vista de que os leitores potenciais do libro son persoas con capacidade para razoar sobre algo que estamos vivindo
incluso na sociedade galega e na actual situación da humanidade, nos momentos históricos nos que nós estamos. Por lo tanto, creo que o esforzo que eu fixen durante moitos anos foi descubrir algo que eu non podía entender que fora como dicían. É dicer, dedicarme a encher de un contido real unha imaxe que estaba totalmente deturpada, que eu veía que non era o que os demais mayoritariamente dicían, pero que, claro, tiña certas incapacidades, unhas derivadas da miña formación cultural escasa, e sobre todo da formación histórica, moi escasa, outros derivados da profundidade da obra de Rosalía, outros de prexuizos e tabús que partían do suposto de que a obra rosaliana é cantares gallegos, e outros derivados de que cantares gallegos se lía pois da maneira hexemónica e estereotipada con que a tradición pois o fixo vivir ao longo do tempo a través de 2 ou 3 poemas que normalmente foron poemas recitados na emigración e aprendidos na emigración e rebotados para aquí. É dicir, que é verdade que a obra de Rosalía, a súa popularización non se tería producido a gran escala se non fora polo fenómeno da emigración. Ora, tamén cabe decir que se non tivéramos emigración é que seríamos un país normal. Entón, para que isto se vexa na súa lógica completa. Pero a verdade é que é así. Rosalía fixo no seu momento histórico unha obra inxente que aínda en moitos aspectos eu estou descubrindo en toda a súa fondura neste momento, porque é curioso como a pesar de moito que se leva traballado sobre ela, aínda hai temas que son tabús ou que ninguén se atreve a confrontalos, non? A confrontalos e a averigualos, que xa sei que é difícil. Por exemplo, lendo a Murguía en Os Precursores, pois claro, a min deu unha impresión de que o leía por primeira vez, cando eu leí ese texto, pois xa non sei cantas veces, pero de tanto lelo e de tanto lelo cos anteollos do que che din sobre Murguía e dos anteollos sobre a relación Murguía-Rosalía tal como está analizada ou definida, pois eu penso que hai frases que se me escapaban. E, por exemplo, por que eu non me fixei en unha frase brutal que donde di literalmente que Rosalía foi asediada e agredida na súa ausencia en medio dos seus fillos. Bueno, unha cousa que efectivamente hai despois algunha pegada dese fenómeno en unha carta que lle escribe Rosalía a Baltar, o alcalde de Padrón, dicíndolle que, por favor, se lle pode prestar algún amparo ou protección en relación con un home que vai a molestar. Pero claro, eu creo que se o marido escribe unha cousa tan brutal que non ten unha interpretación metafísica, sino que ten unha interpretación literal, é porque Rosalía pasou por momentos onde non solamente a agresión verbal o desprecio moral, senón incluso o medo físico padeceuno, e non era só que eso hipotético por unha convivencia marital que nos últimos anos da súa vida non tiña. Tiña un apoio marital, pero non unha convivencia marital. Por eso, Murguía, en isto non minte, di que a éxira da familia, o cabeza de familia, era Rosalía de Castro. É dicir, ela foi a que tivo que enfrontar os últimos anos da vida, sacar adiante nada menos que 5 fillos. Non? Bueno, entón este tipo de persoa, que é unha muller que procede do sector da fidalguía rural, pero unha fidalguía que ten afáns culturais, e que a súa nai procurou o mellor para ela dentro das súas posibilidades, produce unha personalidade de alguén que quere, a través da arte, da literatura, chegar a ser unha muller independente. Entón, esta obsesión rosaliana de vincular a súa dignidade persoal ao exercicio dunha profesión que lle dera para comer e que ao mesmo tempo enlevara, en certa maneira, a súa condición intelectual, é algo que non se pode obviar ou esquecer para saber incluso como é a súa trayectoria literaria e as súas frustracións por non lograr
Non o éxito desde o punto de vista social, sino por non lograr que a recepción da súa obra fose a que calquer escritor ou escritora normal que se aprecie desexa para si mesmo, non? Entón ela, efectivamente, non confunde nunca gloria con calidade, pero sí é sensível ao feito de que aquelas obras nas que ela tiña depositada a esperanza de que foran consumidas debidamente, non se producise ese fenómeno. En particular, como algunhas novelas en español, moi en concreto, El caballero das botas azules, que tiña un sentido da transibilidade tan grande que ela estaba esperando que fora mercada polos estudantes da Universidade de Santiago. Como ese fenómeno non se producía, hai cantidade de cartas, ou moitas cartas, a Soto Freire, preocupados, ambos os dous, de como vai a tiraxe. E por eso incluso Soto Freire puxo segunda edición antes de realmente producirse ese fenómeno. Era para ver se tiraba da novela. Non se preocupe, señora, é que ahora se van de vacacións, pero cando volvan... É dicir, había unha tensión. Isto non era unha dedicación, digamos, un hobby. Era unha ocupación alimentaria. A parte de os debates intelectuais que lle gustarían a Rosalía. Ben, digo isto porque é certo que nos últimos anos Rosalía foi acadando cada vez máis un novo recoñecimento, pero que está basado en unha especie de consumo de merchandising, as camisetas, de unha leitura moi superficial ou parcial da súa obra, de tal maneira que o nome predomina como símbolo sobre a leitura directa ou a escenificación desa obra ou a musicación desa obra ou a encenación no teatro. Hubo últimamente unha experiencia espectacular que se estuviéramos en un país con un goberno normal eso tería visto media Galiza, que foi o espectáculo teatral de María Barcala, que mantivo unha hora e pico de presencia escénica, enfiando un tras outros poemas rosarianos bastante ben escollidos, en un espectáculo que, vamos, río meu das capacidades da señora Núria Esper e incluso do tipo de poesía que le recitan en relación co aquel espectáculo admirável que, desgraciadamente, chegou a unhas 30 ou 35 representacións nada máis, porque non gozou ni siquiera do impacto propagandístico que debera de gozar. Por aí é onde se pode comprobar a vixencia da obra rosariana, incluso en estado de recitación por métodos tradicionais. Ainda que aquelo, xa vou repetir, era como unha especie de obra escénica sobre a súa actitude vital e a súa evolución persoal. Ben, pois hai artigos que aquí van dedicados a sinalar como a obra rosariana está en función unha do criterio de convencer aos galegos e galegas de que somos galegos e galegas e que iso tiña non solamente unha intencionalidade ideolóxica, sino a intencionalidade cultural de crear un espacio para unha literatura nacional. E ela fixo metódicamente, procurou metódicamente ese objetivo. Primeiro, Cantares Gallegos, que é como unha especie de catecismo con esa finalidade que vos dixen antes, pero claro, de grande calidade literaria. É a contrarréplica antagónica aos Cantares de Trueba, que era un catecismo español, e promovido, ademais, pola raíña Isabel II. Por eso, ela cita a Trueba, dice, sí, eu admiro moito eso, pero eu vou facer esta outra cousa con nós. E é o que fai. Bueno, ese libro, xa vos digo, é un libro de migración e un libro de gran triunfo en Cataluña. Despois, en Galiza, internamente, é dúas minorías que o colleron con maior ou menor afecto. Ben, o espírito patriótico realmente o que fai a Rosalía moi singular, e é o que hoxe normalmente non se fala del. Claro, Rosalía, cando ten o conflito de 1871,
polo artigo que escribe en El Imparcial sobre os costumes galegos, en particular o que chaman nos libros prostitución hospitalaria, pero que de prostitución para mí non ten nada, é un hábito que se producía, como ela mesmo di, en certos povos indígenas de América, e tamén Diderot pois descubre en Haití e en moitos máis sitios, non? Que cando aparece un forasteiro nun deses lugares da Costa da Morte, pois se lle ofrecía a pasar unha noite con a filla ou a muller da familia a que en que este home errante era acollido, non? Bueno, eso provocou unha relación virulenta nos xornais que eran prácticamente como La Voz de Galicia e o Faro de Vigo de hoxe, non? Na Coruña e en Vigo, La Concordia en particular, no caso de Vigo, non? Unha condena dicindo hai que ver que señora de cousas fala e que mal nos deixa quedar, non? O sea, este é o ataque, pero realmente o ataque, aínda que non coñecemos o texto, eu estou por asegurar, vamos, o que se escribiu contra ela, sabémolo por refraccións en outros textos, non? Donde algún amigo dela, como Segade Campoamor di, que vergoña que se atacara así a unha señora e tal, non? Porque se meteron, digamos, no aspecto moral, como se esta señora é unha señora inmoral, sin principios, sin nada, non? Eu estou por asegurar que o fixeron porque nese mismo artigo ela volve a repetir que para ela onde descubriu o seu ser galego foi no exterior, e que para ela esas terras exteriores de España eran para ela estranxeiras. Ese é o problema. É dicir, o cerne patriótico da obra rosaniana que non perdeu nunca foi a morte con iso. Ora, a outra cousa é o proxecto cultural que ela tiña, que efectivamente cumple metódicamente, primeiro cantares gallegos, despois a narración en lingua galega, o conto galego, os ensaios, que son os prólogos, a carta aos directivos da Sociedade de Beneficencia da Habana, carta que ora xa está comprobado que ela tiña conciencia de que as cartas privadas habería que facelas en galego, e de feito consérvanse as cartas onde respóndelle o chantre de Salamanca en galego a petición dela, o cal é de supor que respostaría en galego. O problema está que, como se están destruídas, sobre todo as cartas dela, non podemos verificar, pero a petición foi dela. E o outro responde dicindo, mire, sí, a pesar de levar moitos anos aquí, sigo conservando a miña lingua e tal, no Val de Celanova, e non sei como vostedes tenden tanto valor para o obxectivo que procuran que convencer aos galegos de que son a esas mulas, esos necios, esos tal, como dicindo, ese é un pobo que non ten amaño, o de un galego de Salamanca, un chantre moi culto, é moi, por lo que se ve, moi civilizado, que admiraba a Rosalía profundamente. Sempre lle preguntaba a Murguía por ela. E ela escribiulle, e escríbelle. Non temos a carta. Entón, a ruptura das prácticas lingüísticas a nivel escrito, ela fixoas todas a nivel escrito. No libro hai un artigo que saliu en Sermos Galiza que formula a cuestión de que ninguén quere formular ou se formula de forma demagóxica, hostil ou ben laudatoria, ¿no? Esto de que, pero escribió en gallego e en español, ¿no? Era bilingüe. Sí, pero todos que din eso nunca explicaron a súa obra bilingüe, nunca. Pero é máis, eso é así as condicións dunha escritora profesional no século XIX. Inda o son hoxe, sabichedes que hoxe os que manteñen máis o tipo solamente se preocupan de a ver si a traducción ao español da mesma obra, cando no caso de Rosalía eran dous mundos separados,
preocúpanse de que chegue máis tarde a inundar o mercado galego. Si se preocupan, son un ou dous. Nas condicións do século XIX era a ruptura da diglosia cultural. Rosalía non se sentía aludida polo feito de que era falar en español co seu marido, ni siquiera que lle falara aos fillos en español, porque a práctica coloquial oral ainda era a dunha nena que sí, na infancia e na adolescencia falou galego, pero como unha lingua coloquial. A educación ela recibiuna formalmente en español, latín e francés. Eso é o que ela viu por escrito. Entón, esa rapaciña, sendo maior, é unha señora totalmente diglósica desde o punto de vista oral. A isto non hai que terlle medo, porque non hai outras condicións para un cambio de conciencia en ese aspecto. O cal non quere decir que ela teña unha concepción diglósica sobre a lingua. Quere decir que ela pensaba que o objetivo primeiro era convencer as persoas como ela de que o galego era unha lingua de cultura e que tiñamos que facer un espacio de comunicación propio na nosa lingua para todas as funcións. Eso era o exixível no século XIX, o posível, o practicável en máximos. Pero ela depois tiña, en aspectos escritos sempre, unha opción de chegar ao máximo. E o das cartas demostra unha pública, e agora hai as probas incluso de documentais de que se instou e instigou aos demais a facelo así. Bueno, todas estas cousas nos libros se formulan dunha maneira xornalística, dunha maneira o máis aceitável posible, non? Como tamén se formula a parte da ideoloxía nacionalista, que é o que nunca se fala dela, bueno, pois se abre un camiño para que, a ver, o feminismo rosaliano, cando todo o mundo o negaba, non? Chegaron a decir barbaridades sobre Rosalía, non solamente que era analfabeta, inculta, sino que, bueno, que era unha señora tradicional e cosas polo estilo. A xente moitas veces confunde ser unha muller casada e con fillos con que eres unha persoa normativa. Afortunadamente estamos vivindo xa nunha sociedade, para eso sí, que se a xente pensara un pouco, xa se decatará de que tamén no pasado, a pesar de todas as apariencias, as cousas non eran como aparentaban. Entón, Rosalía ten o problema e ten a ventaxe de que é unha muller, en principio unha muller que ten fillos, que é certo que os ten a partir dun determinado momento, cando hai algo que entra en crise, que entra en crise, sin embargo, estando no mellor momento económico non derivado dos seus ingresos, derivado dos ingresos do marido. E entón é nese momento cando ela ten unha especie de ansiedade materna que non perde máis que por, digamos, evolución biolóxica dunha muller enferma e que se sinte cada vez psíquicamente peor, sobre todo, e moi pobre, en un estado miserable, sobre todo a partir de 1876, coa morte do fillo Adriano, non? Entón, vamos ver, o feminismo rosariano é un feminismo que ten moito que ver tamén coa conciencia de clase. É dicer, que as mulleres en Rosalía non son seres existentes ao marxen da condición económica e tamén da condición afectivo-sexual. E aí é onde ven a Rosalía máis impenetrável, máis misteriosa, que é a que xoga no terreo da androxinia, que era o que se facía no século XIX para falar destes temas, non? Pero é moi curioso que ela mesma xa emprega a terminoloxía que entón se utilizaba para agochar todo o que eran amores heterodoxos, por exemplo, os amores sin nombre, non? Que é a terminoloxía que emprega en As orillas del Sar. Ou se leedes, eu leendo agora, relendo, en As orillas del Sar, dixen, ai Deus, pero isto, algúns poemas, hoxe, con esta especie de non sei, de intolerancia moralista que hai,
algúns os lees e dis, bueno, isto parecen casi, poderían ser acusados de pederastia feminina, non? Pero pederastia, porque Rosalía ten un sentimento e un sentido sensorial para a fermosura das mulleres espectacular. Bueno, entón, claro, faime gracia porque a mí unha señora da Universidade de Barcelona dixo, hombre, Paco, pero Rosalía non era homosexual. Dixen, eu nunca dixen semellante cousa. O que digo é que en ela está todas estas problemáticas. Entón, bueno, eso sí, dito así, xa. Bueno, dito así, non é que eu diga así por un eufemismo, por un tabú, digo porque xa sei que é moito máis complexo que todo iso, pero a obra de Rosalía dá para iso e ainda é unha fonte pois inexplorada debidamente. Ahora, se reducimos a un feminismo de rompedor así a americana, pois efectivamente é forzar un pouco as cousas e formulalas artificiosamente porque ela era unha muller das condicións en que viviu. E depois referiuse Néstor ao tema de Concepción Arenal, non? Bueno, eu fixen ese artigo porque, francamente, ler na Voz de Galicia un artigo de Fernando Salgado, que foi un señor que foi conselleiro, non? Como PSOE, que demostra, vamos a ver, a facilidade con que temos os galegos para denigrarnos a nos mesmos, non? Sin justificación, porque eu, se é unha cousa certa, pois tenemos que cargar con ela. Pero claro, este señor colle e di que como Rosalía, que se acordou de a fame en Galiza e dos segadores galegos, non tuivo a mínima piedade con a fame que se pasou en Castela e tal, como si fixo, sin embargo, solidariamente Concepción Arenal. Claro, dixen, pero, a ver, é que Concepción Arenal non se acordou para nada nunca de Galiza. Eso ao señor este non lle preocupa que Rosalía, e ademais que diga castellanos de Castilla, acusándoa de xenófoba. Isto hai que contestalo, non? E hai que contestalo dicindo, a ver, cal é a posición da señora Concepción Arenal respecto dos temas galegos? Fames, emigración, tal, nin palabra, nin palabra, é máis. Fala de Irlanda. O cal o fai aínda máis. Claro, entón ese artigo vai dedicado un pouquiño, con todos os dados, incluso coa escrita de uns e outros, a poñer un pouco as cousas no seu sitio. E os demais, efectivamente, son divulgativos, hai incluso algúns que é un mero exercicio de, despois dunha leitura dun poema, reproducir en prosa a impresión que non lle produce, pero como se fora un plaxiario, pero facendo un texto alternativo que non é, por suposto, da mesma calidade, pero se indica a capacidade de autopropulsión que ten incluso para que unha persoa que non escribe ben creativamente o faga, impulsado e provocado pola leitura do texto original, non? Bueno, e entón acabo xa para facer honor a Rosalía, que é o que nos importa, e ter presente que hai que relela, que iso é moi importante, sobre todo Follas Novas, que é un libro espectacular. Ese libro, nas culturas europeas do século XIX, non hai nada igual. Hai moitos bons poetas, pero os poetas bons das culturas máis desenvolvidas son todos poetas onanistas, é dicir, individualistas, psicoloxistas, e a min o admirável de Rosalía é a capacidade que ten para manifestarse nunha cantidad de matices que van, como ela mesmo di, do máis persoal e individual e íntimo ao máis colectivo. E vivilo como en síntese que parece que é propia. E iso é unha cualidade literaria que eu non vin nos poetas, normalmente non a teñen. Bueno, entón vamos a ler dous poemas de Follas Novas para que se vexa a súa cualidade lingüística e se comprobe que unha persoa que escribe isto tivo que ser forzosamente, ademais de que se sabe, porque o propio Murguía o di, que a súa lingua originaria foi o galego. Ningunha persoa
pode empregar o vocabulario concreto que ela emprega se non se mamou esa lingua desde a infancia. E os españolismos todos que ten, os castellanismos, son derivados precisamente do vocabulario máis próximo á cultura religiosa ou á cultura científica, cando se fala de algúns temas que na lingua popular tradicional non están integrados ben a fonoloxía do galego, ou incluso que están violados no seu campo semántico, non? Entón, vamos a ver. Este que é o misterio que hai no mundo, e estamos vivindo nunha situación en que podería ter moitas vinculacións co que pasa hoxe. Non ten título, que iso é moi importante, os poemas que teñen título e os que non teñen. É por algo, non é un capricho. Os que teñen título todos, porque Rosalía ten un carácter didáctico no bon sentido da palabra tamén. Sempre quere que haxa unha conclusión. Inda que seña unha conclusión dunha complexidade ou dunha misterio ou irracionalidade grande, pero que obrigue a asumir algo. É dicir, é un discurso racional, pero vivido dunha maneira simbólica ou dunha maneira sensorial totalmente creativa, é dicir, poética. Entón, di así: xigantescos olmos, mirtos que brancas flores ostentan, unhas con cogollos inda, outras que o vento esfollea, buxos que xa contan sigros e que xuntos verdeguean, formando de rama e troncos valos que naide atravesa e nos que moi descansadas fan o seu niño as culebras. Loureiros, irmáns dos buxos, pola altura e a nacenza, pois arraigaron a un tempo no máis profundo da terra. Limoeiros e laranxos que o verde musgo sombrean e o lido esparcen de azare con que a xente se recrea. Eternos bosques en donde sombrío misterio reina, onde só os paxaros cruzan polas tristes alamedas, onde a marmurar as fontes un cuidara que se queixan, e onde o mesmo sol do estío melancónico penetra. E en medio desta espesura e desta hermosa tristeza, nunha casa aínda máis triste, si de fachada soberba, ali din que ten o niño a nai de todas as meigas. Casa con portas de cedro, en cada ventana reixa, cociña como de monxes, silencio como a de igrexa, criados que non dan fala, cans que morden como feras. Ali a viron, negra e fraca, como unha gata famenta, no máis san e máis florido da hermosa terra gallega. E estes mals que nos afrixen, din que todos veñen dela, mais sucede nesta vida que os que teñen culpa non a levan. Isto é moito, non? Bueno, vamos ao último, que é o tema o transformismo rosariano, non? Ela, en materia religiosa, é moi heterodoxa, non? Vai desde un cristianismo pois así evangélico ao panteísmo, a reencarnación, bueno, pero responde en certa forma ao seu carácter imaginativo e tamén a unha forma de recriar as frustracións a través da arte en algo fermoso, non? En algo belo, non? Hai un que ten título, e é por algo, claro, que se chama a bandolinata, non? Bueno, un instrumento e unha
certamente algo orientalista, non? É moi, en fin, que ten algo de exótico e ao mesmo tempo vinculado ao amor, non? Está tamén en Varia, a bandolinata, 119. Hai moitos moi bons, A bandolinata. Ca espada asesina no peito encravada, o espírito na sombra e o corpo na lama, máis negra que a morte, que a terra máis baixa, bagullas de sangre, chorando eu estaba. De pronto, ante o espeso da brétema parda, con rara armonía, saliu unha cántiga, que fresca e que doce, que leve e que extraña, soou nas recónditas cavernas da praia. Calmouse o meu dore, cal sede coa auga do pobre sedento na fonte se calma. Nos ollos detidas quedáronse as bágoas, na mentras, inmoble, suspensa escoitaba. De tempos remotos, de edades leixanas, de noites sereas, para sempre acabadas, aquel cantar tróuxome non sei que lembranzas, non mortas, dormentes, quen sabe en que campas. Coidara que a oíra nos campos de Italia, sendo eu quizáis reina, quizáis sendo escrava, na orela do Bósforo, do Pazo á ventana. Mais sempre, amor fondo, sentindo na alma. Que extraños soñares, se en min despertaran do músico incógnito coa sonora cántiga. De anteriores vidas, cales recordanzas calmaron a dore das presentes ansias? Quen pode dicilo? Misterios da humana, frágil natureza, naidos explicara. Só sei que sentindo consolo na alma, amei desde entonces a bandolinata. Que é unha... Bueno, pues, quero dicir que o libro é fácil de ler, eu penso que a máis podedelo facer de forma discontinua, non ten problema, e trata pois, os temas todos que son tabús, pero na discusión así, diaria, non? Eu sempre digo, non hai que terlle medo a que Rosalía seña unha escritora en español. Eso é as condicións e o inicio da ruptura para crear unha literatura nacional, que vou a repetir, ela tiña perfectamente delimitado a función das dúas naquel momento. Bueno, pois nada máis e moitas grazas. Ben, pois, se queredes abrimos un pequeno coloquio que seguro que será moi interesante, xa que tedes a oportunidade de preguntar a Paco o que quixerdes. De acordo? Eu quería preguntarche unha cousa, querido Paco. Como tratou a crítica literaria Rosalía de Castro? Como tratou? Sí. A ver. Bueno, primeiro, non a tratou, non? A ver, vouche dar un dado que é interesante, que tamén eu leino 50 veces e non lle din a importancia que tiña até hai moi pouco, non? Cando morre Rosalía, as necrolóxicas que se publican, a maioría son pequenas, a inmensa maioría son pequenas, e hai moitos xornais que non se dan por olvidos, non? Curiosamente, en unha das necrolóxicas que aparece, un señor que se chamaba Camilo Placer, parece, di claramente, con outra frase, non? Pero di, bueno, esta señora morreu, acabou o problema. Así, como dicindo,
esta tiña unha intención que históricamente tropezaba coa evolución da historia, co progreso histórico. Por lo tanto, morreu ela, non vai ter continuadores. Bueno, isto é moi interesante porque revela tamén o estado en que ela morre. É dicir, o desacogo que ela tiña porque non notaba, non viu que se creara un corpo social, ni siquiera no terreo cultural, lingüístico, tal como ela e o seu marido de outra maneira a definiran. De aí ven o que, por exemplo, o Alonso Montero lle chama deserción, no? É curioso que falen de deserción as persoas máis antinacionalistas que é curioso, non? Dice, bueno, pois, e persoas que escriben libros que en un país normal estarían denigrados. Pero, bueno, isto como son institucións todas, endogámicas e tal, pois temos un problema, non? Porque eu creo que todo é moi respetável. Ora, o que non é respetável é que ti digas barbaridades e non solamente non se ratifiquen, sino que ademais a xente siga considerando os que din barbaridades autoridades, non? Eso sí que xa é, entra un pouco xa nun terreo escabroso, non? Bueno, pois entón, primeiro, non tivo algo, e máis, os que primeiro lle botaron mau a Rosalía, pois foi con intencionalidade, por parte deles intelixente, de apoderarse dela, porque viron que se non se apoderaban, quen iban a ser os seguidores devotos, os que iban ao altar de San Domingos, iban ser os que pensaban como ela. E iso era un perigo potencial para o futuro. Entón, o primeiro libro que hai, que é a poesía de Rosalía de Castro, é dun crego que era confesor de Alfonso XIII, Vales Failde. E claro, un libro terrible, porque é un libro que está obsesionado con converter a Rosalía en católica. O sea, era un crego que se ve que era inteligente, claro, que era, como tantos galegos, vamos, de extracción seguramente popular, que vive na corte de Madrid, que se dá conta, decátase de que esa señora é moi importante, a súa obra, e entón o que fai é apropiarse dela de forma desgarradora. Ben, entón, a seguinte xeracións, a xeración das Irmandades da Fala, algúns deles tiñan claro que Rosalía era unha cousa moi importante, para alén incluso do seu valor simbólico. Se sabían que era unha grande escritora, pero ao esforzo que se fixo e que se estuve facendo desde certas esferas porque fora recoñecida e integrada na cultura oficial, tamén os tiña paralizados, e por eso eles ninguén levou a contraria a imaxen de Rosalía como santiña, porque era a maneira de glorificación dentro da cultura do Estado español. Facela unha señora non heterodoxa en ningún campo. É dicir, a posibilidade de asimilación con recoñecimento, o billete de 500 euros. Non? E aí, pois, a xeración toda de Castelao estaban, a ver, había que enxalzala, pero non meterse no... Non lles pareceu que fora conveniente, tácticamente acertado, tal, meterse aí, para alén de que a obra de Rosalía, todo hai que dicilo, o que non son 3 ou 4 poemas de cantares gallegos, é unha obra intelixível, pero unha obra moi profunda. Non é unha obra, a ver, para ir a un baile de cantiga, non é reducível a eso, non? É moito máis. E entón, eso foi arrombando toda a obra en español, sobre todo a novela, agás a obra en español de Nas Vellas del Sar, que dentro da operación de apropiación de Rosalía levaron adiante Unamuno, Azorín, e depois hai incluso os poetas do 27. É dicir, que a Rosalía foi máis usada e máis utilizada de unha maneira desde fora, con a intención de unha integración e un control político, como se dixeron os do país. Bueno, eso provocou que toda a intelectualidade máis nacionalista fora un tema simbólico, en certa maneira tabú. A grandes rasgos. Depois hai outras cousas que demostran que algúns
sabían que tiña incluso textos que se podían facer óperas, e hai textos manuscritos, desgraciadamente, que nos foron publicados, que eran para facer, por exemplo, da Valliña que está sorda, unha especie de opereta, o sea, había xente que sabía. Otero tiña unha idea clara de moitas cousas de Rosalía, pero incluso en Castelao se notase, biches que non, está sacralizado, non vamos tocar de non. Entón, eso correspondeu á etapa posterior aos últimos anos do franquismo. Entón, curiosamente, o primeiro que di algo sobre Rosalía que si conecta co seu carácter heterodoxo, pero no terreo do desexo e da sexualidade, é o Machado da Rosa. É un portugués que escribe un libro desacertado na súa vinculación dos fenómenos psicosexuais de Rosalía ás anécdotas vitais, que lo vincula pois, ao Aguirre, al outro, cousas que eso non se sustenta así como el o fai, pero a idea de tal que o horror por desexar e a mesmo saber que ese desexo é un pecado non no sentido religioso só, sino que é algo anómalo, algo perturbador, eso está en... Pero eso quedou aí como unha especie de tal. E depois hai unha investigadora estranxeira que era María Antonia Nogales de Muñiz, que tamén presentou unha tesis de doutoramento na Universidade de Ámsterdam, que curiosamente é un libro que ao final ten que publicar ela cos seus cartos, porque Galaxia negouse a publicarlo. E se chama La poesía de Rosalía de Castro. E entón é un libro que aparece no ano 66, ou por aí, e que é un libro do punto de vista analítico da súa obra literaria moi bo para a época, pero claro, son persoas que non teñen nin o contexto galego, nin non se meten en aspectos, pero si detectan que hai algo excesivamente original, algo moi distinto aos escritores do romantismo, de moito valor, tal, eso sí que o ten, non? E depois ven quen fixo unha difusión popularizadora, pero nefasta, porque xa che digo, a Rosalía inculta, Rosalía tocou a gaita por casualidade, era unha señora limitada, tiña unha conciencia teolóxica do mundo, todo isto Alonso Montero. E iso foi un libro, Rosalía de Castro, que está en Júcar, que foi moi vendido. Ese era o libro, digamos, de cabeceira de toda a progresía posible existente en 1970. Digamos que eso sería o caldo de cultivo donde fomos alimentados persoas como min. Claro, eu aquelo, pois, chocoume, tampouco era capaz de rebatir aquelo, primeiro porque non tiña unha lectura íntegra da súa obra. Bueno, chegaronse a decir cousas como si prescindimos da obra narrativa en español de Rosalía non lle facemos ningún dano. Además, ainda arriba despois denigrando o que ao mesmo tempo enxalzaba, non? O bilingüismo, o da deserción de que esta señora, vamos a ver, na Facultade de Letras da Universidade de Santiago houve moitos anos que se chegou a decir que Rosalía era unha traidora. Isto o decía o profesor Salgado nas aulas onde se formaban os profesores todos de literatura galego-portuguesa. É dicir, que recibía os ataques de todas partes, dun independentismo así folclórico, del comunismo a la europea, e tal, en fin. Entón, ese é o estado da cuestión en 1980. E entón, a partir desa década de 1970 se empeza a haber unha contestación xa moi radical desas variantes, tanto as variantes tradicionais como desta intelectualidade así antinacionalista, pero progre, non? E aí é onde hai un libro que, para que vexades como todo está relacionado, que é o libro de Catherine Davis, La poesía de Rosalía de Castro, que ten Galaxia, cando hai
un pouco despois do Congreso de Rosalía en 1985, e que solamente o publican cando saben que vai sair a miña tese de doutoramento pública. Mais aberrante ainda, a miña tese de doutoramento está aprobada na Universidade de Santiago, presidindo o Tribunal Carballo Calero, con Henri Poulain, o profesor da Universidade de Montpellier, que ten un libro sobre as estruturas métricas e a versificación en Rosalía de Castro. Era o libro que se empregaba na bibliografía de todas as universidades galegas. Hai unha traducción ao galego de Galaxia. Ese señor que estivo no tribunal desa tese, en público, recoñeceu, non alteraba para nada o valor do seu libro, pero recoñeceu-no, porque o libro dele era sobre métrica e isto outro non tiña nada que ver. Pero ele decía, de pasada, decía que Rosalía non era unha poeta filósofa. Bueno, no acto formal da tese, o señor ratificou en público. Moi ben. Sale a traducción de Galaxia con esa ratificación. O libro desaparece, xa de ser recomendado, na Facultade de Letras da Universidade de Santiago de Compostela. Máis grave, a miña tese de doutoramento se aproba con sobresaliente cum laude, vamos, con acto cum laude, que era entón non había, era máis que había acto ou acto cum laude, non aparece durante anos na bibliografía da Universidade de Santiago. É dicir, unha universidade que aproba tesis de doutoramento que despois as censura. Estas foron as condicións en que nos movemos aquí. Entón, claro, desde o 80 hasta fins da década dos 90, por aí, nos 90, estuvemos con unha situación penosa, ata que, claro, se decataron de que era mellor levantar a espita, apropiarse das cousas e aceptar a nova imaxe, pero de tal maneira que pareza que eso foi unha creación ex nihilo, que caeu do ceo. Que caeu do ceo. E por eso ti sabes que hai señores que, ainda nas bibliografías que empregan, collen e censuran o meu libro, e se quedan tan tranquilos. Señores que chegan a inspirarse nel para apreciar parcialmente cousas. Claro, esa situación foise debilitando. Bueno, a última, xa esperpéntica, foi cando se celebra isto do ano 2013, non sei se era de cantares galegos, non? Entón, no Consello de Cultura Galega é onde se organiza esa efeméride, donde vai Catherine Davis, vai nas conferencias de pola mañá, varios, así, non? Entre eles eu, que tamén me convidaron. Ben, entón, a mí, foi todo correcto, non hai problema. Pero eu quedeime abrallado e ao mesmo tempo moi satisfeito, porque o día que lle tocou a Catherine Davis, puxeronlle de relator, que a todos nos poñían un relator, a mí me puxeron un relator, era alguén que leía o que ti escribira, vamos, que ti máis ou menos sabía o que ti ibas a escribir, e facía unha valoración, como quería, non? Bueno, todos, en eso foron todos moi correctos, pero cando chega o de Catherine Davis, que agora a esa época xa era unha señora maior, debe ser unha muller moi honesta, non? Porque cando lle tocou a ela, puxeron de Barreiro. E entón Barreiro comenzou así, pero así. Hai dúas maneiras de ver a Rosalía, eso está grabado, se pode comprobar. Unha, a de Francisco Rodríguez, radical, bueno, unha cousa horrible, non? E a outra, la de la señora Catherine Davis, ponderada, rigurosa, así, Entón, claro, acabou de falar, empezou a señora Catherine Davis e empezou, bueno, con esa forma de falar que teñen os británicos, creo que falaban español, ahora tampouco me fagades caso porque a mellor non era así, creo que sí, pero bueno. Ela empezou e dixo, bueno, eu tengo que decir que a mí me hubiera gustado escribir el libro que escribió Francisco Rodríguez. Bueno, pero que pasa eso, e ao señor que está ao lado non se lle cara de vergoña, e acaba, e non nin palabra, Eso, a este nivel, pero isto en 2013. Claro, entón eu non discuto que esos señores señan cultos, eruditos, o que queiras, pero é sorprendente todo o que fan, non? Non se equivocan, sempre van na mesma dirección. Sí.
E bueno, tamén temos por outro lado a figura de Carballo Canelo. Claro, Que pero efectivamente, e aí está, pero eu estuve, xa o citei no tribunal, vamos a ver. Carballo, a historia da literatura galega, o capítulo dedicado a Follas Novas, é a primeira vez que se enfrenta ese libro, se analiza e se interpreta. O que para claro, Carballo era un home, primeiro, da súa xeración, segundo, moi respeitoso, moi formalmente moi correcto. El pertence a un ambiente e unha xeración en que certas cousas pois non era, pero están, vamos, é espectacular. O que hai sobre Follas Novas, o primeiro serio, e despois, eu claro, falei moito con el sobre, e nunca me fixo, vamos a ver, e ele o fai, facía, nunca me fixo unha crítica de que por aí non. Non, é máis, na tese, eu penso, foi o seu último acto público, e eu penso que ele estaba feliz, feliz en unha parte porque había moita xente, non? E en outra parte porque eles mesmos recomendaron que aquilo se publicara canto antes, non? É dicir, que eu en grande maneira, pois claro, tamén fun posible gracias á protección de esa persoa que ainda existía, que era un catedrático emérito da universidade, e que, bueno, pois ali tuve a posibilidade de poder facelo, non? A partir, xa te digo, o problema agora é que a popularización do seu nome está feito, creo, e unha parte da caracterización da súa obra circula pois daquela maneira, pero penso que isto pode e debe dar máis de sí, e creo que a forma é que en paralelo con todo ese merchandising, con todas esas cousas que se fan, ten que haber outro tipo de actuacións que leven á lectura, á escenificación, á recreación da obra, e a gañar lectores, porque, xa te digo, é moi actual. Mira, eu fixen a proba nos anos 70, eu antes de dedicarme a tal, me dedicaba a facer conferencias que no fondo eran, vamos, non sabía nada de nada, pero facía a proba con poemas, unha selección de poemas de Rosalía, e fun a sitios increíveis, ao medio do monte, por aí, por Salceda de Caselas, nos anos 75, 74, 76, bueno, a reacción da xente, que entón ainda había labregos, ainda había xente de eso que pasarían hoxe por ser da aldea, a reacción era espectacular, o cal quere dicir que esta señora ten unha capacidade de comunicativa, ainda sendo tan elaborada, non? Porque iso está moi elaborado de Deus, que é impresionante, e iso hoxe non se fai, non sabes? Se pensa que isto está, bueno, que la temos a actualizar vaciando en certa maneira outra vez, non? E iso creo que é a batalla de ahora, pero bueno, non é a situación dos anos tal. O grave é que moitos profesorados dos institutos se formou nunha atmósfera respecto de Rosalía en particular, pero en xeral da literatura galega, que non me extraña que pase entre outras cousas, eu tamén o digo con claridade. Pero claro, se vas amamantado na idea de que isto é unha mierda, pues, e que el gran poeta é Antonio Machado, e te dedicas a recitarlo na clase, pues dices, bueno, pues apaga e vámonos, non? E unha vez tuve un clavo clavado en el corazón. Ah, moi bien. Máis preguntas? Bueno, máis ou menos é o que hai. Pero, bueno, que melloraron moitas cousas, e eu vou repetir, hai xente moi honesta, sorprendentemente, e eu, afortunadamente, dentro dos moitos paus, pois tuve por lo menos a satisfacción así moral de escoitar a esa señora decir eso. O caso de Henri Poulain, que mira a él que lle importaba, que eso non se fai ninguén aquí. Perdón, que che parece o estudio de Catherine Davis? Vamos a ver, o estudio de Catherine Davis para unha señora británica
é moi bo, porque ela, claro, eles teñen a información cultural e histórica que teñen. Entón, ela xa o esforzo de materializar a obra de Rosalía e que se vira vinculada a un fenómeno sociohistórico, eso xa é moitísimo. É moitísimo. Porque é o que non se facía. Entón, eso ten moito mérito. Agora, claro, ela despois non se dedicou a eso. Ela antes de jubilarse, era como unha especie de xefa de departamento de literaturas hispanoamericanas, latinoamericanas, non? Mais, Vamos, que no caso dela está moi ben o recoñecimento que lle fixeron, non? Eso está claro. Bueno, dedicoulle esforzo, non? Claro, no, esforzo, e además de esforzo, pois tiña certo sentido de que que tiña un valor moi grande esta muller, non? E ela é unha señora formada en literatura inglesa, non é, vamos, non, que ali sí que non andan con coñas con eso de Shakespeare, Mire vostede, as liñas básicas nas que podemos ler a obra de Rosalía sería un patriotismo, un feminismo e unha heterodoxia. Donde podemos, como conformou ela esa maneira de pensar? Donde sacou esas ideas sociolóxicas, filosóficas? De onde bebeu iso? Bueno, vamos ver. É que nós tamén temos unha idea de que Galiza era o atraso e o atraso intelectual e non sei cantas cosas máis e que as cousas venen de París, non? Bueno, de París ou de Madrid, non? Mais ben. A ver, Rosalía, primeiro, as preocupacións intelectuais que había en moitos espazos do século XVIII eran moi elevadas para a época, porque moitos dos señores dos espazos pois eran ou militares de alta graduación, ou eran burócratas xa un proceso de usamento. Pero no caso de Rosalía, pois eran persoas que coñecían literatura en francés, por suposto a Dumas e a todos os escritores sociais os coñecían, leíanos. En Santiago, no que nos anos 46, 50, 56, todo o que era o socialismo utópico corría, e de feito, pois, na casa de Rosalía estaba Proudhon, entre outros, non? Dicir que eles tiñan un coñecimento incluso do pensamento xeral de toda de Europa, non na fasquía liberal solamente, non en plan de Rousseau ou de os Voltaires ou Diderot, sino tamén nas ramas todas premarxistas, eso o coñecían. O que era a Fourier e o papel das mulleres en obras de Fourier, e eso en Rosalía, Tiles Ruínas, por exemplo, e é unha parábola sobre a riqueza do pobre, ao roubo que se fai aos pobres por parte dos ricos, e a condena moral dese tipo de atitude. É dicir, que os socialistas utópicos, e era ela, o propio Kurmá o recoñece, non? Que era socialista, decía. Ahora, tamén teño que dicilo, non? Naquel momento histórico había un problema grave, que era o problema orgánico, organizativo, non? As persoas que participaban en política facíano en partidos que eran correntes de opinión estatal. Entón Murguía era un peón de un político moi importante que houve na España de Isabel II, que era o que realmente promoveu a Concepción Arenal, tamén, que era un home capitalista, que foi o que fixo algunha promoción dos camiños de ferro, os primeiros camiños de ferro, agora non me veo o nome á cabeza. Bueno, foi ministro de Isabel II, mentres que pensaron que era posible, desde dentro do réximen, modificalo a unha democracia burguesa, oligárquica, pero unha democracia, non?
Entón este home, Murguía era, vamos, era o seguidor del, iba a reunións que había en Madrid, que se encubrían de reunións literarias, ali recitou algún poema de Rosalía él, e Rosalía incluso escribiu para cando visitou Santiago este home, tiña anunciado a visita, e entón os artesáns, que eran os obreiros de entón, foron pedirlle a Rosalía que escribira un poema de recepción a este señor, non? Isto foi prohibido polo que entón tiña a competencia de orde público, que era o alcalde, non, depois, bueno, non me acordo como se chama, este home non apareceu, pero acabaron publicando o poema que fixo Rosalía, que é moi interesante lelo, porque aí é onde se ve como ela se dirixe a un político español, pero desde unha óptica totalmente galega. E agora o que faz usted por nós. Entón, se pode dicir que hai continuidade desde os provincialistas que quedaron desmantelados despois do 46. Sí, pero é que, vamos ver, aí a cuestión é que se lle chamamos provincialistas é un follón. Eu sou moito máis favorável a chamarlle a todo iso prenacionalismo, porque eran nacionalistas, ideolóxicamente a Rosalía non ten, problema ideolóxico non ten. Outra cousa é no terreno da política. No terreno da política os instrumentos que tiñan eran nulos, instrumentos propios ningún. Eran apéndices de correntes de opinión que se movían a nivel do Estado. O Partido Progresista, o Partido Demócrata, no caso de Murguía. Por iso a ela non lle gustaba moito a política práctica, porque a veía demasiado superestructural, moi alonxada do campesinado, pouco vinculada. Que iba a ser de nós? Que vai ser de nós se hai posibilidades de cambiar o réxime? E iso foi terrible, porque efectivamente o réxime mudou. Veu a Revolución do 68, pero non mudaron as condicións de Galiza, e no aspecto cultural e lingüístico empeorou. Por qué? Porque o que antes era un grupo de oposición ao réxime que aceptaba a cuestión lingüística de aquela maneira, culturalmente, entón, despois pasaron a ser sospeitosos. Entende? Un señor como Murguía ou como Rosalía eran sospeitosos de separatismo, incluso de federalismo separatista, sin ter vinculación a eso. Entón, a Rosalía esa opción non lle gustaba. Outra cousa que un periodista, un xornalista como Murguía, a posibilidade que tiña era escribir neses xornais. Non tiña outra. E despois ter un cargo de funcionario público, que o tivo. Pero o corpo social en que ti estabas inserido antes, que eran a mellor liberais, socialistas utópicos, tal, e que todos coincidían contra Isabel II e aceptaban de maneira taticista todo, despois non foi así. Veu a Revolución do 68, houve división, Murguía, que intentou ser diputado nanai, porque o veían de mal, entendes? Maniobraron para que non o fora, é dicir, que todo, e claro, a ela a sensación que lle quedou con toda o sesenio, por un lado, sí, o marido quedou colocado, pero a posibilidade de publicar, e non porque houbera censura, porque xa non había, despois houve libertade de imprensa, Follas Novas se tiñan preparado para sair en 1872, non foron capaces. E cando ven a restauración do réxime borbónico, claro, tarda 5 anos en poder publicala. E para iso, que hubo que facer? Que Murguía lle pedira a Castelar, que era antigo coñecido seu, un prólogo, pero lle pediu para que a censura, xa para que non miraran o libro. Vai avalado por un señor que do réximen anterior, pero que está ben visto no novo, entendes? Que é, bueno, e é terrible, sobre todo o que vas facer o de Dona Mira Pardo Bazán, bueno, é espectacular ver o mamoneo que se gasta e a adulación entre Castelar e a Dona Mira Pardo Bazán,
a propósito da homenaxe aparencial a Rosalía en setembro de 1885, levantan un boato teóricamente para ensalzar a Rosalía e é un ensalzamento da Condesa e del. Pero ademais así, conta o Castelar dille ela, e usted sabe, ela dice, y entonces yo miré para Castelar, y Castelar me dijo, y yo ya noté que iba todo bien, y fluida y tal, y hablé, y él me lo dijo con lo mejor de su sentimiento, bueno, unha cousa que, Dios mío, o sea, contan un acto de celebración teórica de Rosalía onde os protagonistas son as súas intervencións e o ben que o fixeron é todo isto, non? Bueno, entón, a ver, a mí non me gusta, por eso, simplificar as cousas, e no terreo político é que a situación era moi na que vivir Rosalía era dunha incomprensión terrible, para unha persoa que pensase como ela, que a máis non era política ela, ela era unha señora ante todo, unha patriota, pero de sentimento, de actitude psicolóxica, de intento de que o país fora outra cousa, da dignidade do país, non? E iso, home, nas días de Sara é un testamento impresionante, non? Un testamento impresionante. E claro, pois, ese libro se publica tamén con unha finalidade crematística. Ela colle e ordena unha serie de poemas que ten escrito e publicado en revistas, gran parte delas en revistas foráneas a Galiza, incluso en Buenos Aires son. E o que fai é estruturar un libro con eso, máis algunhas que fai a propósito para ese libro. Pero a maioría son desde 1869 até 1882. E entón, claro que o libro ten un sentido. É como unha especie de biografía profunda, non? E aí é onde deixa claro que o seu patriotismo, inda que ahora non é operativo desde o punto de vista literario, porque continúe coa batalla de escrita en galego, que é un patriotismo de fondo e de consideración do que o que ten que ser Galiza, non? E que ela non quere que a súa patria morra. Pero o fai vinculado a uns sucesos concretos, a confrontación con o arzobispo de Santiago, o cardenal Pallá, que é o que se encarga de liquidar pois o bosque todo de Conxo, e entón ela, claro, fai un libro de protesta contra as maus alleas e a vontade allea que impera sobre Galiza. Bueno, unha cousa do máis actual, non? E precisamente dese tipo de actos dos que nós descoñecemos moitos, porque ese é o problema, é de onde ven pois a inquina contra ela, incluso despois de morta, e por o que se nega o arzobispado a que lle lancen a oración fúnebre, a ver, que debe ser terrible, porque depois a familia non aparece, xa ten que ser grave, para que organizando o tinglado a Sociedade Regionalista Galega, depois el non apareza, e que faltaban non sei cantas horas e non tiñan o permiso de interior para a exhumación do cadáver. O sea, que foi un cúmulo de claro, que eso explica tamén un pouco a tendencia despois de Murguía a aceptar todo, o sea, para consagrala, o sea, xa lle daba igual. O caso é salvala do olvido, os desconto do esquecemento, que fora importante. Claro, en nome deso, pois claro que cometeu moitos erros, seguramente, e aceptou cosas que eran inaceptables, pero as circunstancias foron estas, non? A él mismo non lle gustaba nada falar da súa muller. Hai cartas que lle dirixe ao fillo, ao Ovidio, está en Madrid, e lle di claramente, meu fillo, eu non quero que ti pases as miñas calamidades que eu pasei. Por lo tanto, se ti te lías con Montero Ríos para sacar uns cartiños dos tal, eu non vou facer ninguna crítica de nada deso, porque ele odiaba a Montero Ríos, non? Pero comprende que seu fillo está en unhas circunstancias
macabras. Bueno, pois cando lle fala do pasado, oi, sempre obvia falarlle da súa nai. O cal quere dicir que, claro, el tiña unha sensación de que, bueno, que as cousas foran moi duras, non? Bueno, é un pouco... Son as 9, se callar temos tempo aínda para algunha outra cuestión, se é que hai. Non. Bueno, pois, nada, moitas gracias a ti e moitas gracias a todos.